medioambiental e sanitaria, que tamén falaremos algo. Vou intentar centrar un pouco por que se xurde este problema, e despois entrar un pouco para permitir despois xa que tamén dos cuatro se entre co mar, e despois, se queredes, debatimos e falamos un pouco de alguma cuestión máis concreta, non? Entonces, o problema este xurde pola necesidade que ten a comunidade, sobre todo a Comunidade Económica Europea, de sustituir combustibles fósiles, que se fixo bastante máis evidente nos últimos tempos que a guerra de Ucrania, e tamén pola necesidade de ir freando o cambio climático. Todo isto está producindo unha demanda importante de enerxía renovable. Que ocorre? Que a rebujo desta demanda está se producindo unha burbulla especulativa. Todos os parques que se están plantexando non teñen outro objetivo que obter as licencias e automáticamente transmitidas. Isto, además, está absolutamente empurrado por unhas profundas deficiencias legislativas de normativa e, sobre todo, de planificación, tanto do Estado como das comunidades autónomas. En termos económicos, o impacto negativo directo sobre os dereitos de propiedade e os usos do solo de construcción dos parques eólicos non se compensa nin ca creación de postos de traballo, nin ca creación de empresas, nin cos impostos que poidan pagar, nin co canon eólico, como podemos ver en Quimana. Podemos poñer a primeira imaxe. Sí, que sí, non? Aquí. Pasa que igual, que se vos carrego así, porque xa está. Pasámonos un pouco os dous. Vamos aquí a... Agarda que está buscando. Ahí está. No se ve la presentación. Antes se vio. Ahí está. Bueno, vamos a ver, hai 2 meses fixo patente o que xa viñamos advertindo de día tempo, non? Que unha parte sustancial de enerxía eólica íbase a destinar á produción de hidróxeno líquido denominado verde, non? Para poder alimentar o cambio tecnolóxico que está producindo en Europa en relación co consumo enerxético. Paradóxicamente, o mesmo día que se fixo público esta línea de evacuación de hidróxeno, someteuse a votación no Congreso o Real Decreto Legislativo 20-2022 que eliminaba temporalmente ou que elimina temporalmente a obriga da tramitación da evaluación ambiental, algo que nos parece unha auténtica animalada e que de feito está recurrida, non? Non vou a expoñer exactamente todos os daños que se producen desde o punto de vista económico a Galicia, despois en números un pouco final, porque é prácticamente imposible neste tempo de que dispoñemos de poder expoñer, non? Creo que a estas alturas ninguén pon dúbida de que é necesario reducir e mesmo eliminar as enerxías de origen fósil. Pero o que sí é certo é que non as estamos eliminando e todas estas novas enerxías que se están implementando realmente son para abastecer ao aumento de demanda que se está producindo de enerxía. Hai un concepto que é o concepto de taxa de retorno enerxético, que é a relación entre enerxía que é necesaria para poñer en marcha un sistema de produción de enerxía e o seu mantemento e a enerxía que realmente produce.
En ese sentido, a enerxía nuclear é a máis rendible, ten un coeficiente de retorno moi alto, e a segunda é a eólica, que, entre comillas, é máis limpa. Ten unha serie de problemas en canto a residuos e despois incluso en canto ao propio funcionamento polos impactos que provoca no entorno. Pero o que sorprende é que unha enerxía que quizás sea a máis limpa das denominadas verdes está tendo neste momento un rexeitamento social brutal. Cal é a causa? A causa fundamental é a falta de planificación. Como vedes, estáse producindo nunha situación moi marginal de Europa a enerxía que se ve consumida no norte de Europa. Isto estáse producindo porque tanto en Francia como en Alemania, que empezaron antes con estes desenvolvementos, o rexeitamento social é brutal. A implantación deste tipo de parques. En Galicia ten unha explicación que é a seguinte. Desde os anos 50, Galicia é un territorio de sacrificio. Un territorio de sacrificio é unha área xeográfica que permite soster coas súas aportacións tanto en materia de enerxía, minería, alimentación, tratamento de residuos, etc., o metabolismo urbano. Esta é unha imaxe da comarca de Ordes, que creo que sintetiza toda esta historia de territorio de sacrificio que é Galicia, non? Temos aquí, en primeiro, falando do que foi o pasado, en primeiro termo temos o lago das Encrobas, que non é nada máis que o recheo con auga do gran buraco que se produciu na mina de Meirama, non? E ao fondo a esquerda, a central térmica de Meirama, que como sabedes está en desmantelamento, tumbouse xa o tanque de frío máis a chimenea. Eso era o pasado. Cal é o presente? O presente teríamos, creo que aquí teño un punteiro. Vale. Aquí, estos son os vertedeiros da Areosa, vale? Donde os rechazos que veñen de Sogama, que é outra das instalacións que hai aquí, acaban aquí. E non solamente os rechazos, sino tamén a todo aquel material que é incapaz de xestionar Sogama. Sogama xestiona aproximadamente 100.000 toneladas ao ano, 350.000 toneladas ao ano, das que 100.000 simplemente, o sea, recicla e o resto queimas. Entón, os rechazos máis o que queima ven por vertedero de Areosa e as outras 650 toneladas veñen directamente por vertedero de Areosa. Aquí hai toda unha industria relacionada co lixo, como Gesuga, plantas de tratamento de cinzas e demais. Iso é actual tamén. Si seguimos, isto é a Sogama. Aquí ao fondo vese o lago, o embalse de Vilasenín, que alimentaba de agua a central térmica de Meirama. Todo isto son eucaliptos. Aquí ao fondo, que non se ve, estaría a mina a ceo aberto de Xeixo, que se utiliza de Limsa, que se utiliza tanto para a produción de avios como para as mellores materiales, para producir vidrio para os paneis solares. E desde aquí hasta Vilasantar, 150 xeneradores eólicos neste momento en proxecto para producir enerxía eólica. Isto que nos está manifestando? Isto está nos manifestando unha situación neocolonial dentro do propio Estado español. O tratamento que se lle está dando a estos territorios é o de unha auténtica colonia. Porque, ademais, non se están recibindo as indemnizacións que corresponderían a este tipo de intervencións e de afeccións, por unha parte, e por outra parte, a propia legislación ataca as poblacións que están instaladas e as empresas e negocios que están instaladas nestes territorios en favor das empresas que se queren instalar. O conxunto de parques que afectan únicamente a comarca de Ordes seguirían para lá hasta Vilasantar e demais. Como poden comprobar, existe solapamento entre eles, existe fragmentación dos parques para facilitar a comunicación, como están funcionando toda esta historia. Véndense como xeradores de postos de traballo, non? Despois, se temos un momento, podo explicar, despois de que interveña Torcuato, con un caso concreto que é o de Muras, como ese impacto económico realmente non é certo.
camúflase no feito de que o PIB disparase, pero ao mesmo tempo a renta per cápita afúndese, prodúcese automáticamente un despoboamento e ademais un envellecemento da poboación, co cual, desde o punto de vista económico e social, realmente ten un carácter negativo. Este é un esquema que é feito por a propia red eléctrica española, na que de forma moi gráfica se señalan os puntos de produción, os puntos de consumo e unha media, digamos, visual do que se produce nesa situación. Nos últimos anos, España pasou de perder o 12% de enerxía ao 15%. Ese explícase polo carácter periférico que teñen os centros de produción e o carácter central que teñen os centros de consumo. Con excepción de Cataluña, porque Cataluña tiña unha produción enerxética importante a partir das centrais nucleares. Esta pérdida de enerxía que estamos vendo aquí seguramente seguirá avanzando. Por que? Porque o desenvolvemento eólico que se pretende sigue estando en zonas moi periféricas. En Galicia e Andalucía están tendo neste momento quizá un dos maiores números de tramitación de parques, e a zona do Pirineo aragonés, Teruel tamén, porque todo isto que estamos producindo realmente estáse plantexando como unha exportación ao resto da Comunidade Económica Europea, máis que como consumo propio, non? Se analizamos concretamente Galicia, no ano 2021, que son os últimos datos de que dispoño, non sei se estes días publicou Red Eléctrica datos actualizados, pero nese ano Galicia produciu 24.000 gigavatios, consumiu escasamente 18.000, o cual, en renovables produciu 18.000 desos 24.000, e, según as outras fontes, dos 6.221. Nas renovables están incluídas tamén a coxeneración e os encorros que están funcionando, non? En cambio, o consumo foron 17.500, co cual, simplemente en renovables, xa estamos producindo 500 gigavatios máis dos que estamos consumindo. Vale? E estamos exportando o 28,3% da nosa enerxía. Si vamos a enerxía eólica, Galicia produciu prácticamente 10.000 gigavatios, que ven sendo 44 da total producida, o 55 da renovable e o 57 da consumida. Nese momento tiñamos 182 polígonos eólicos que siguen sendo os mesmos, porque a Xunta o ano pasado aprobou 3, Campelo, Bustelo e Monte Tural, que foron recurridos en vía contencioso e que están paralizados cautelarmente. Número de generadores 4.000, potencia 3.866, 4.000 generadores en total, dos cuales aproximadamente o 10% están en Muras. Este é o plano do Plan Sectorial Eólico de Galicia, que data do ano 2000. O Plan Sectorial Eólico de Galicia é o documento polo que se empezou a regular a enerxía eólica en Galicia. Está pensado para tecnoloxías dos anos 90, estamos falando de generadores de que escasamente chegaban a un megavatio, e en este momento estamos con generadores de 5 e pico, 6, se está planteando 6 e 7. Entonces, é obsoleto. Cada unha desas manchas son áreas de desarrollo eólico, son sitios onde se podían instalar generadores, pero esas propias áreas perderon a súa razón de ser porque se están autorizando parques fora desas áreas, non? Esta normativa foise modificando cos anos, basicamente no ano 2008, ca lei que regula o aproveitamento eólico de Galicia, se crea o Canon Eólico e Fondo de Iniciativa de Compensación Ambiental, pero, sobre todo, despois, con leis de acompañamento de presupostos e, sobre todo, ca famosa lei de depredación. Bueno, estes cambios, basicamente, foron para aforrar trámites no desenvolvemento administrativo, e o impacto quizá máis negativo foi a reducción de distancias vivendas, que pasou de 500 metros a 250. Cando os generadores naquele momento escasamente chegaban aos 50 metros de altura, e hoxe, por exemplo, os que están previstos na comarca de Ordes alcanzan 204 ou 237 metros de altura. Algún destes generadores que hai está na casa. Evidentemente, este plan resulta a estas alturas obsoleto. Hai outra cuestión que ten unha importancia económica grande, que é a poligonal.
unha poligonal defínese nese plan sectorial como área efectivamente afectada pola instalación dun parque eólico e que se determina no seu proxecto de execución. Vale. Isto que tedes aquí é o Parque Eólico de Alegre, que está de cabalo do Concello de Mesía e Oza Cesuras, basicamente, non? A liña azul é a poligonal. Este é a poligonal. Vale. Se vos fijades, os xeneradores están situados basicamente ao norte, pero en cambio a poligonal abarca 3.800 hectáreas. Bien, no proxecto, e este non é o único, prácticamente todos os proxectos, xustifícase simplemente en base a necesidades técnicas dos propios parques, pero non se di cales son esas necesidades técnicas. Podían xustificar que se hai árboles afectan a corriente laminar de aire, afectan a productividade, este tipo de cosas, pero non se fai. Realmente, estas poligonais teñen dous obxectivos non técnicos. Unha, ter garantida a futuras expansións do parque e delimitar futuras áreas, futuros implantacións de outras empresas. Entón, a Administración Autonómica está tragando con isto e a xente, a verdade, que empeza a rebelarse porque isto está xenerando afeccións. Calquer propiedade que este dentro de unha destas poligonais queda afectada polo propio parque e calquer actividade que se queira desenvolver dentro dela, sea constructiva, forestal, económico ou demais, depende da autorización da empresa. O cual supón, en tramitación, que primeiro notifícase a Consellería de Industria o que se quere facer, a Consellería de Industria ten un plazo para facelo, para comunicarlo á empresa, a empresa ten un plazo para respostar si sí ou si non, eso volve á Consellería de Industria que ten outro plazo para comunicar. Co cual, estáse producindo unha tramitación administrativa que paraliza os desenvolvementos económicos das persoas que están dentro desa poligonal. Que ocorre? Que, ademais, en estas poligonais non se están indemnizando esas afeccións. E a propia lei de expropiación forzosa establece que calquera afección ten que ser indemnizada e valorada. Nos proxectos inclúyese a relación de bens e dereitos afectados polo parque eólico, pero solamente se incluyen aqueles bens que están afectados directamente polas instalacións, polas líneas de evacuación ou polos camiños que teñan que abrir. Que ocorre co resto do terreno? Que non se está indemnizando. En este momento a xente está empezando a darse conta das perdas que ten e nos momentos que se empecen a aprobar ahora novos parques, porque xa digo, neste ano ainda non se aprobou ningún, e desde o ano pasado estos que están paralizados tampouco se aprobou ningún outro, non? Este dereito de indemnización non está garantizado solamente pola lei de expropiación forzosa, está tamén garantizado polo artigo 17 da Carta de Dereitos Fundamentais dos Cidadáns Europeos, que ampara o dereito de propiedade. A lei de expropiación forzosa, no seu artículo primeiro, establece a validez da expropiación no interés social, que é un concepto xurídico indeterminado vinculado ao xeito tradicional á expropiación forzosa, e na utilidade pública. A utilidade pública vense interpretando como un beneficio para un amplio sector da sociedade. Ten unha certa relación co que en Europa se denomina o ben común. Que ocorre? Que os proxectos están salindo, ampáranse o interés público e a utilidade social na lei 8/2009 pola que se desarrolla o sector eólico en Galicia. Esa lei establece unha serie de parámetros nos que se xustifica o interés social. E os parámetros son do tipo de que se crea emprego nesas zonas, que se enriquecen, que se produce un enriquecemento da población, que se protexe o medio ambiente, o sea, unha serie de conceptos que, co paso do tempo, vense demostrando que non son certos. O cual entendemos que ese interés social e esa utilidade pública decae. Pero ainda máis, tal como está en este momento a situación enerxética na que as empresas lle están caendo os beneficios do CEO, xustifícase aínda menos este interés, esta utilidade pública e este interés social, non?
De feito, a propia Valedora do Pobo, nunha resolución a unha asociación que se chama Vento Libre, de Valdodura, de xente afectada por parques, recoñece que efectivamente estas afeccións teñen que ser indemnizadas. Existe un problema aínda maior. Bueno, cal é o valor destas depreciacións? En Europa viñase establecendo que estaba entre un 30% e un 40% o valor da propiedade a devaluación que se producía por estar dentro de un área afectada por un parque eólico. Nós en España non tiñamos referencias, pero hai pouco caímos nunha cuestión que pensamos que é importante. Si usted ten unha tasación bancaria sobre unha propiedade e esa propiedade ten unha afección, sea de un ferrocarril, sea de unha infraestructura, sea do que sea, automáticamente o tasador vai establecer unha depreciación da propiedade entre un 30 e un 35%. Vale, aquí entendemos que o 35% porque, como dixen antes, nas zonas estas onde existe afeccións eólicas, prodúcese automáticamente unha perda do valor da propiedade, que además é continua, unha perda da población, unha perda dos sistemas económicos, e, polo tanto, o tasador, cando teña que facelo, establecerá que esa perda andará seguramente no 35%. Pero pode ser incluso peor. Esta é unha imaxe dun medio sueco de unha familia que estaba afectada, que estaba por unha área de afección de un parque eólico, que quiso pedir un crédito hipotecario. Eles non, realmente as persoas que querían comprar a vivenda. E as entidades financieras decidiron que, 5 entidades financieras decidiron que non había hipoteca porque non tiñan garantido o retorno da inversión. A xente fuxe de todas estas zonas afectadas por unha serie de cuestións ambientais, de saúde, sobre todo. O parque que lles enseñei antes, Legre, si considerásemos que esa superficie fose toda monte raso, que non o é, basicamente son terras de labor, son montes en explotación e son granxas, hai varios núcleos rurais, pero supoñamos que fose monte raso. Con precios de tasación do Xurado Galego de Expropiación, se aplicamos as 3.800 hectáreas unha depreciación do 35%, ese ámbito ten unha perda de 11 millóns de euros. Cando a xente lles que damos a Serra Foi e explicas ao impacto económico que ten sobre a súa propiedade, aseguro-vos que entende bastante mellor que cando lle dis que o parpadeo de sombras ou ruido lle afecta a saúde, que ao mellor lle pode afectar algún manantial, pero bueno, os manantiales tamén lle teñen certa sensibilidade, ou que lle afecta a determinadas especies. Bueno, con excepción agora que hai no Concello de Mesía un grupo de veciños que están protegendo as súas cigoñas porque se están criando ali e están moi contentos con eles, ¿no? Entonces, vou ler rápido en relación con isto das poligonais, que é un dos impactos económicos máis importantes que ten a enerxía eólica, que limita os polígonos, unha serie de conclusións moi rápidas, ¿no? Primeiro, que crean afeccións sobre bens e dereitos que se sitúan dentro do seu perímetro, que esta limitación de dereitos non se está indemnizando contravindo a lei de expropiación forzosa e a Carta de Dereitos Fundamentales dos Ciudadanos Europeos, que non se justifican os proxectos de expropiación nin a dimensión nin as limitacións ao uso dentro desas poligonais, que o Plan Sectorial Eólico de Galicia é ilegal porque ademais non está adecuado á legislación de rango superior que obriga o cumprimento como é a Lei de Evaluación Ambiental, e, polo tanto, é un punto onde realmente sí que estamos alegando por aí tamén, que non está justificado o interese público e a utilidade social do Plan Sectorial Eólico de Galicia, que os xores. Vou ler unha serie de afeccións económicas, porque quero darlle paso canto antes a él, pero todas estas afeccións que vou a decir teñen unha cuantificación económica importante, ademais, incluso máis importante que a devaluación do propio suelo en algún caso, ¿no? Entonces, existe unha afección severa ao benestar e á saúde, vale? De feito, afectan unha das cuestións que estamos alegando agora é a inviolabilidade do propio domicilio en canto ao ruido e en canto ao efecto de parpadeo de sombras. Afectan ao sector forestal, ca limitación de cultivo, afectan ao sector gandeiro, co ruido. Por primeira vez unha día que recoñeceu a afección ao sector gandeiro, que é a día negativa do parque de Gasalla, que afectaba a Casa Grande de Xanceda. Os xeneradores están a 1 kilómetro
e en ese caso, bueno, pola propia características desa explotación fíxose, pero temos outras días do mismo día, incluso de días inmediatos, porque son da atacada esta de mediados de xaneiro, que non recoñecen con distancias menores a afección ao sector gandeiro, como se vese vacas de primeira e vacas de segundo, porcos de primeira, porcos de segunda, este tipo de cosas. Pode haber unha afección negativa á PAC ecolóxica. Na comarca de Odes, concretamente, se non existe a PAC, as industrias, as granxas cerran, porque a viabilidade económica sin a PAC é prácticamente nula. Existe unha afección ao patrimonio cultural, que tamén ten unha valoración. As telecomunicacións. Os parques eólicos afectan as telecomunicacións. Os pequenos, máis ou menos, pero estes parques que teñen fustes de 100 e pico de metros de altura, con chapa de ferro, de aceiro grosa, e teñen as pás con esas dimensións que teñen as súas armaduras e demais, producen distorsións nas telecomunicacións, e sobre todo nos radares, que afectan o sistema de ondas dos propios radares, non? Existe feísmo paisaxístico que afecta lógicamente o turismo, incluídos os propios tendidos de evacuación dos parques. Non existe retorno social dos proxectos, existe mínimo en relación cos beneficios que producen e cos daños que producen. Existe éxodo poblacional, que evidentemente é unha carga negativa sobre a economía local, envellecemento da población, 3/4 do mismo. Existe unha transformación urbanística do solo, en que a Lei do Solo de Galicia estableceu a figura esta de solo rústico de infraestructuras, realmente é unha produción industrial. Desde o punto de vista real, estamos falando de unha transformación real do solo. Existe unha incompatibilidade, evidentemente, ca promoción do turismo e a hostelería, ca protección da biosfera, existe fragmentación de hábitats en todas as redes de camiños que abren, e sobre todo nos cortes que se producen na circulación das augas. Existen afeccións a humedais, a charcas e brañas, hai xeneradores postos encima de turbeiras, a vegetación autóctona, unha serie de cuestións, e despois hai outro que non se está valorando, que é o custe ás administracións. A maior parte destes proxectos, desde un punto de vista técnico, son un desastre, desde o punto de vista dos estudios de impacto ambiental son outro desastre, iso xenera a posibilidade de alegacións. As propias asociacións están utilizando o uso masivo de alegacións precisamente para bloquear a propia administración e producir retrasos, e isto está xerando situacións tan extremas como que a propia administración autonómica tuvo que contratar a 125 técnicos para poder informar as vías estas se aprobaron no mes de xaneiro. Despois tamén hai outra cuestión que de unha falta de ética e responsabilidade corporativa, porque moitas das empresas que están promovendo estes parques son fondos estranxeiros, fondos que teñen sedes en paraísos fiscais. Pouco máis vos podo decir. Basicamente, a síntese é: existe un desorden absoluto na implantación dos parques eólicos, non existe un proxecto que articule a ordenación destes parques eólicos en toda Galicia, é obsoleto o plan do ano 2020, e os impactos económicos son moi superiores, negativos, son moi superiores seguramente a produción enerxética que se poida producir nos próximos anos, que aparte é ficticia, porque os datos que están utilizando son uns valores bastante altos de venta de enerxía, pero que evidentemente planificarlos a 35 anos é realmente un cachondeo. Ti mesmo, a tua parte. Eu que seguro facer, como teño así voz potente, hagas o técnico me diga que teño que estar ao do micro, senón o faigo de pé e incluso sin micro. Hai algún problema técnico? Non? Non hai problema técnico? Non, pero con isto, desde aquí, máis ou menos, entón podo coller entonces a... Esta é da túa, non? Sí, esa é a mía, ainda che quedan dúas ou tres máis. Pero, sí, a ver se chego primeiro ao escritorio a miña. Había aquí unha rapaza que controlaba isto, non me acordo xa do teu nome. Mira a ver por onde anda. Grazas aos organizadores por convidarme. A verdade é que xa levo falado moito deste tema e non me canso de falar del, non? Porque
creo que estamos nunha dinámica de agresión ao territorio, sea por terra ou sea por mar, que temos que tentar espallalo en todos os ámbitos, non? Eu aquí hoxe entendo que hai moito estudante, non? Pola perspectiva que vexo. De que carreira sodes? De que estudades? De que grado, vamos? Sodes de algún de biología ou de que sodes? Biología... Estou no programa de doutoramento na Escola de Náutica. Ajá, vale. Niños, xente tamén. Vale. Ben. Bueno, non vou falar de cosas moi complexas, evidentemente, pero sí para ter unha idea un pouco da xente do auditorio que me vou dirixir, non? Bueno, eu cando falo do tema da eólica mariña sempre digo que é importante contextualizar todo. Bueno, sempre é importante contextualizar, nisto tamén, por suposto. E sobre todo, escoitando a ministra Teresa Rivera, que despois de que se aprobara no Consello de Ministros do día 28 de febreiro os planes de ordenación de espazo mariño, reservando amplias zonas para a implantación de eólica mariña nas nosas costas, un dos argumentos estrella era que na zona do norte, os países do norte, están facendo isto, non hai problemas, non sei que, aquí tampouco debería habelos. Bueno, entón é importante saber que no norte hai unhas cousas e aquí abaixo hai outras, totalmente distintas. E xa se falamos de Galicia, aínda máis distintas, porque Galicia ten moitos feitos diferenciais, e un deles precisamente é o seu sector pesqueiro, non? É un feito diferencial de Galicia, como vades ver. E, desde un punto de vista físico, isto que está aquí remarcado en roxo son as plataformas continentais que rodean pois, a Península Ibérica, Gran Bretaña, países do norte, etc. E, bueno, e como vedes, a que é a superficie e a extensión das plataformas continentais, que son as zonas menos profundas, e as zonas onde traballa fundamentalmente a costa, a pesca, pois son, xa vedes, o contraste é brutal. Prácticamente, o Mar do Norte prácticamente todo é unha plataforma continental, o Mar Báltico tamén ten zonas extensísimas de plataforma continental, alrededor de Gran Bretaña, Irlanda mesmo, pois hai unhas zonas moi amplias, non? De plataforma continental. Por tanto, hai unhas realidades físicas xa distintas no norte no que temos aquí abaixo, non? E despois isto tamén é importante, é dicir, isto ven sendo o que se chama técnicamente aí non sei por que aparece eso aí, non debía aparecer, pero bueno, é o recurso eólico e se vedes, en definitiva, a forza do vento que hai pola zona do Mar do Norte, do Mar Báltico e o que rodea a Irlanda e a Gran Bretaña, pois hai unha gran intensidade de forza do vento, e aquí en Galicia, na zona nordés, frente a Ortega, tamén temos unha pequena zona, non me deu tempo nin a revisar a presentación, entón sale iso aí, depois xa vos direi por que sale, pero tamén temos algunha pequena zona con zonas de como lle chaman os técnicos dun recurso eólico potente, non? E tamén un dos argumentos, hai recurso eólico importante, entón temos que intentar aproveitalo. Bueno, outro feito diferencial son os caladoiros de pesca, pois sí, como digo moitas veces, aquí na nosa costa case temos un santuario biolóxico, non? Cada circuliño deses liga pois é un caladoiro de pesca. Entre Galicia e Asturias pois temos máis de 300 caladoiros de pesca e tampouco vos quededes con esta foto, que xa de por sí impresiona, bueno, impresiona ou non impresiona, pero bueno, vese a importancia que temos en canto a riqueza biolóxica, non? A maiores desto, pola plataforma continental fundamentalmente, por toda esa zona, pois hai unha serie de especies, como poden ser a sardiña, o surelo, a xarda, o bonito, unha serie de peláxicos, que se moven tamén ao redor da nosa plataforma, e, por tanto, non é que estén permanentemente nun lugar concreto específico, senón que se moven pola plataforma. Entonces, hai que ter tamén en conta esa realidade biolóxica, non? E depois, isto é o que aparece ali tapando, que este unha realidade socioeconómica, non? Estes datos, en que son do 2016, variaron un pouco para menos, lamentablemente, pero bueno, nos poden dar unha referencia do que significa Galicia, non? Do que significa Galicia en relación a España, que como vedes é casi a mitade da flota a temos en Galicia, e despois, se vos decatades, pois bueno, por aquí temos si vos decatades esta línea que marca o que é a flota galega, se Galicia fora un país independiente seríamos a oitava potencia pesqueira, non? A nivel da Unión Europea. E é importante ver que
que efectivamente hai unha serie de países, voume parar un pouco nestes países, Dinamarca, que ten 2.277 buques, temos por aquí tamén Holanda, bueno, ahora son Países Baixos, con 845 buques, Bélgica, con 74 buques, quero que vos quededes con esta referencia, Bélgica, 74 buques, Países Baixos, 845 buques, Alemania, sobre 1.400 buques, e, bueno, nós, que somos 4.534 buques, algo menos agora. É importante, desde o punto socioeconómico, por tanto, saber, cando falamos do sector pesqueiro galego, do que estamos falando. Vos recomendo encarecidamente este último traballo que se publicou en xaneiro do Instituto Galego de Estatística, que fai un desglose moi pormenorizado do que significa a nivel económico e social o sector pesqueiro galego. É unha das cousas que salienta, pois efectivamente, non? En canto a creación de emprego, o que é só o sector extractivo, non estou falando do que se chama a cadea mar-industria, que é non só a extracción, sino a comercialización e transformación. Bueno, pois só o que é o sector extractivo ten casi 15.000 postos de traballo directos. Digo directos porque precisamente a pesca é un dos sectores que máis relacións ten con outros subsectores, non? E cada posto de traballo directo na pesca se calcula que crea entre 5 e 6 postos de traballo indirectos noutros sectores, non? E isto dos postos de traballo, a mí non é que sea unha cousa que me guste quitala para poñer enriba da mesa os que me din que a eólica terrestre ou a eólica mariña neste caso vou crear 15.000 ou 20.000 ou 30.000 postos de traballo, porque o debate tampouco vai deso, a ver quen é máis campeón. É dicir, eu o que digo é que nestes momentos temos un sector, neste caso a pesca, que son casi 15.000 postos de traballo directos e indirectos, pois, facendo o cálculo, entre 5 e 6, pois son un montón de postos de traballo. Ese é o presente que temos. A mí isto de facer castelos no aire e cando implantemos a eólica terrestre ou a mariña crearemos 5.000, 10.000, 15.000 cada semana que escoito un dos do lobby das enerxéticas van aumentando os números de traballos que van crear. Eu xa me perdimos, se serán 5.000, se 10.000, 15.000 ou 20.000, pero ese non é o debate. Temos o presente é este. E temos un sector que está creando estes postos de traballo directos, non? Claro, e tamén, isto tamén é importante, que significa Galicia, a pesca Galicia en canto ao PIB, e ainda que esta zona verde, o verde marca o que era Galicia e o PIB pesqueiro no ano 2000, e agora lamentablemente o azul xa marca o que no ano 2020, hubo un descenso importante, pero bueno, estamos falando que o que é sector extractivo é casi aínda o do PIB galego, non? E aquí marquei como referencia, España está sobre 0,1%, e despois aquí remarquei de novo países como Países Baixos, que prácticamente non se ve o que é o PIB, Bélgica, que prácticamente non se ve o que é o PIB, a pesca en relación ao PIB, ou Alemania, que son países en que a pesca ten moi pouquiña influencia no PIB destes países, non? E claro, remarquei moito o de Alemania, remarquei moito de Bélxica ou dos Países Baixos. Por qué? Porque no ranking dos países por potencia offshore ou acumulada, offshore a eólica mariña en definitiva, bueno, pois como vemos, os países líderes que están apostando pois son os que vedes aí remarcados, non? Dinamarca, que son 1.000 e pico de buques, Países Baixos, tamén unha cantidad ínfima, Alemania, 1.400, Reino Unido, que ten algo máis e tamén está apostando, pero bueno, tampouco son flotas que destaquen por a súa potencialidade a nivel da Unión Europea. Despois si destaca China, que China está apostando por este tipo de enerxías. Bueno, China aposta por isto, aposta polo carbón, aposta polo petróleo, aposta por todo. Son evidentemente un país que bueno, ainda que se intentan vender como tamén campeóns das renovables, en realidad bueno, están apostando tamén por as industrias fósiles de forma tamén importante, non? Aquí, bueno, aquí damos un exemplo, se algún sodes de alguna zona de Ribeira ou sodes da Mariña ou sodes da zona da Rusa, bueno, como vedes, o PIB xa a nivel de comarcas ou a nivel de concellos, concellos como de Bebeira sobrepasa o 32%, e na comarca do Barbanzo 25%, e despois hai, bueno, Carnota, Lledarousa, Robe, Burela, Viveiro, etc., en que o PIB neses concellos ou nesas comarcas da pesca ten unha importante presenza, non? Isto é nada, isto podedes facer como un xogo, se vades a calquera destas aplicacións que hai tanto para ver por onde andan os avións como para ver por onde andan os barcos. Se picades, por exemplo, por onde
día laborable, claro, un día de semana, a flota que está traballando, por exemplo, nesta zona de que poño aquí, Escocia, isto quitei unhas xornadas en que se falaba de que por aquí hai cerca de Aberdeen hai un polígono de eólica mariña e prácticamente se instalou sin ningún tipo de problema en relación á sociedade civil e ao propio sector pesqueiro, non? E eu ese mismo día quitei tamén desde esa aplicación cal era a presencia de barcos na costa galega para explicar por que era moi diferente falar de Escocia ou de Aberdeen e falar, por exemplo, da pesca que temos na nosa costa. Como vedes, na mesma hora, no mesmo día, as diferencias, estos triangulitos son barquitos, a diferencia de presencia de barcos nun lado e noutro. Seguimos sempre co mesmo, realidades totalmente opostas, non? Por eso non podemos trasladar o do norte e do sur. Bueno, de feito, alá arriba, claro, con esas plataformas continentais que teñen tan extensas, e a flota que non ten a importancia socioeconómica que ten aquí, bueno, isto xa vedes que esta é a previsión, isto é actual, estes puntitos son polígonos de eólica mariña e esta é a previsión que teñen en Gran Bretaña para 2030, bueno, pues, son moi ambiciosos, non? E, bueno, e poden serlo, porque teñen unhas condicións socioeconómicas e físicas distintas as que temos aquí. E xa aquí poño a traca final, porque, bueno, no 2050, que son previsións, as previsións que teñan todo isto cheo de eólica mariña. Aquí, se fora un pescador escocés ou inglés, bueno, estaría temblando porque non me vai quedar sitio, definitivamente, non? Xa non falo do tema de como está impactando isto, como pode impactar os recursos biolóxicos, porque eu onte precisamente que estive en Bilbao, nunhas xornadas tamén que tiñan que ver con isto, con eólica mariña, e compartí xornadas con un científico británico e dicía que, claro, que eles estaban apostando, pero un pouco a cegas, porque en realidade, ainda que hai partidas presupuestarias importantes para a investigación das posibles afectacións de estes polígonos industriais nos diferentes recursos biolóxicos que hai alrededor de Gran Bretaña e de Irlanda, pois que por agora non había nada, é dicir, que había presuposto, pero que non había nada e que os proxectos do goberno escocés, sobre todo, era apostar firmemente por estas industrias. Bueno, e ao final, en xeral, este é un plano das previsións que hai para 2030, tanto pola zona do Mar Báltico, como alrededor de Dinamarca, Bélxica, sabedes tamén. Claro, Bélxica ten 74 buques, claro, a mí me parece, e ten unha plataforma continental extensa, claro, é que Bélxica aposta pola... Bueno, pois está ben que aposte, home, claro, se non tes prácticamente flota, tes unha plataforma continental extensa, tes problemas e queres apostar polas enerxías renovables, pois tes que apostar, é normal, non? Pero estamos no de sempre, dicir, non traslademos o de ali aquí, non? Isto é, aquí falo do apetito das enerxéticas. Efectivamente, a día de hoxe, todos estes proxectos son os que se levan presentado, xa antes de que se presentaran as zonas reservadas no POI para a enerxía eólica mariña, todos estes son proxectos que se levan presentado para implantar nas nosas costas, non? Bueno, os números son a cantidad de aerogeneradores que tería cada polígono. Como vedes, son macropolígonos e que cubrirían amplias extensións da nosa costa. O curioso é que en todos estes proxectos que se presentaron inicialmente, cando ainda non estaba, só había un borrador dos POIs, en todos os proxectos, porque eu estudiei no seu todos, din que prácticamente a pesca non lle afectará, nin a pesca, nin a flota, que isto evidentemente é que nos plantamos aí e prácticamente as afectacións son ínfimas. Como veremos despois, a realidade é outra ben distinta. A min, se fora tamén promotor, gustaríame dicir, mira, todos estes proxectos se poden facer e implantar aquí aí no Nordés a 80 regeneradores, no Galvin 68, e que non vai pasar nada. Pero claro, a realidade, ao final, é terca e non é así, como vades ver. Bueno, agora están vendendo a moto de que no borrador iban unhas zonas reservadas para a eólica mariña importantes e que ahora se reduciron un 34%, non? Aí si podedes, estes cuadraditos, o que está en roxo é como quedaron a día de hoxe e o que está por aquí arriba en azul é como inicialmente iba, non? E como vedes aquí nas Rías Baixas, por exemplo, iba unha zona importante que era Norún e quedou este triangulito rojo. Aquí unha reducción importante, pero bueno, seguimos tendo unha zona importante frente ás Illas Cíes para plantar aí polígonos de eólica mariña, que se llegou a ter alucinante. E aquí, bueno, a zona que temos aquí frente a Ortegal, bueno, reducirse un pouco, pero sigue sendo 1.800 km cuadrados reservados para este tipo de industrias.
pois aquí, bueno, pola zona máis arriba ten aí unha zona importante, aquí se arrimou un poquinho máis a costa, bueno, isto o venden como dicindo, bueno, o borrador eran zonas moito máis amplias, e vos quitamos casi 800 ou 900 kilómetros cuadrados. Bueno, isto non se trata de quitar ou de poner, trátase evidentemente de que se esas industrias se poden implantar na costa sin perjudicar un sector tan importante social e económicamente como é a pesca, nin perjudicar os ecosistemas mariños, pois adiante. Pero isto non é un tema de regateo, pongo isto e ahora te quito isto e así que, vale ou non vale? E parece que estamos un pouco na praza, non regateando ali co pescadeiro. Oye, sabes, díxeme, non se trata de eso, non? Precisamente. Pero é como actúa o goberno e a administración, isto non é que conteo isto, non. É un pouco faigo, un pouco exageración, a hipérbole, pero en realidade é como eles actúan, non? Home, que os vamos quitar unha das partes importantes. Joder, a ver, estamos quietecitos e contentos. Bueno, eu chamo isto o mapa da alcance da pesca, porque efectivamente todos eses recuadros que vedes aí, as zonas que están pintadas de azul son as zonas que antes vos comentaba, que quedan reservadas potencialmente para a implantación de eólica mariña, e o resto das zonas pues, son zonas reservadas para defensa, navegación, investigación, protección de patrimonio, extracción de áridos, etcétera, etcétera, etcétera. Non hai ni unha sola zona reservada, nin potencial, nin de forma prioritaria en relación a toda a pesca que se desarrolla nesta costa, non? Claro, e diredes vos, pero por que estades tan preocupados e tan alterados? Bueno, pues estamos tan preocupados e alterados porque, por exemplo, isto é o que se chama técnicamente un tracking, non deixa de ser a huella ou a pegada pesqueira dos buques cando salen a faenar, e esta é unha media do 2017 ao 2021, é dicir, por onde andan os barcos de pesca cando salen a faenar, non? E o que fixemos foi superpoñelos sobre as zonas que está previsto reservar para a eólica mariña. Entón, claro, é moi visual porque vedes que esta é unha parte da flota, estes son, por exemplo, buques de arrastre de ribeira. Entón, a pegada que deixa a flota, pois como vedes, tapa moitas desas zonas que se veñen reservando para os polígonos de eólica mariña. Este é outra flota, a flota do Cantárbico, como vedes, de palangre de fondo, e como vedes igual, tapa prácticamente todas as zonas que se reservan para a eólica mariña. Esta é a flota de Volanta tamén, é dicir, claro, aquí temos moita flota, como dicía a mí un alto cargo do Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, e dices que sois muchos, e estáis por todos os lados. E dices, pues sí, é unha desgracia, minha filla, estamos por todos os lados, que queres que te faiga? E é certo, somos moitos e estamos por todos os lados porque temos tamén unha gran riqueza de caladoiros, non? Esta, por exemplo, é a flota de cerco de Acerga, non? Que é a asociación de cerqueiros máis importantes do Cantábrico. E como vedes, toca moi pouquiño, por exemplo, estas zonas máis ao norte. Pero isto non quere dicir que non lles afecte, porque, evidentemente, esta flota traballa especies pelásicas, sea o bonito, sea o xurelo, sea a sardiña, sea o boquerón, e se estes polígonos que van a afectar directamente o tema das corrientes, tema de maiores ruidos, vibracións, fan que algún destes pelásicos non pase pola zona, ou se desplace ou se desvíe, esta flota que inicialmente non sería das máis afectadas, xa se vería afectada. E despois, se ti expulsas destas zonas a outras flotas, esas flotas van a intentar buscar actividade nas zonas onde, por exemplo, esta flota de cerco traballa, co cal crearán un problema a flotas que teóricamente tiñan menos afectación, e un problema biolóxico porque vas a aumentar o esforzo pesqueiro en zonas onde antes non había tanto esforzo pesqueiro. Bueno, isto é un exemplo, é o que máis chama a atención, non? Cando falas, pero que peligros hai? Pois mira, imagínate que a costeira do Bonito desaparece. Como si? Podría darse o caso de que non houve a costeira do Bonito, non? Que é unha costeira emblemática no Cantábrico. Porque, efectivamente, as zonas máis oscuras son... Isto só é unha mostra parcial que nos facilitou un instituto científico do goberno asturiano, e indica, a zona máis oscura, indica a presencia de buques con porto base en Asturias na campaña do Bonito. E como vedes, só son barcos de Asturias, non falo dos barcos de Cantabria, ni do País Vasco, ni dos galegos. Como vedes, hai unha importante presencia de buques na campaña do Bonito sobre zonas onde está prevista a implantación destes polígonos de eólica mariña, non? Tamén falábamos antes da riqueza biolóxica, efectivamente, aquí hai unha gran presencia, son zonas importantes de presencia, por exemplo, da pescada,
é unha zona moi sensible, unha especie moi sensible que estuvo hasta hai pouco prácticamente en un plan de recuperación e que ahora se intenta recuperar e, bueno, e gracias ao esforzo sobre todo dos pescadores que estiveron durante moitos anos con cuotas moi pequenas, pois se recuperou e se intenta evidentemente que siga habendo stock e que siga habendo recurso para moitos anos, é dicir, aquí hai unha presencia importante desta especie. E despois, aquí trouxen, podía ter máis letras, pero bueno, como era consciente de que non era hora para traer moitas letras, isto é unha proposta non de lei que se aprobou o ano pasado por todos os partidos políticos do Congreso dos Diputados, en que se daba un mandato ao goberno para que cando fixera a ordenación do espacio mariño tuveran en conta estas duas cuestións, que había que proteger ao sector pesquero de la amenaza que supondría a ubicación de instalaciones eólicas marinas en espacios dedicados a la actividad pesquera y evitar el severo perjuicio al sector pesquero y a la preservación de los ecosistemas marinos, que supondrá la implantación desordenada de este tipo de instalaciones eólicas. Bueno, ao final os plans de ordenación de espacio mariño son totalmente desordenados, sin ter en conta a mellor información científica e, como vos acabo de mostrar aquí, poñendo en peligro ao propio sector pesquero e aos propios ecosistemas. Non? É dicir, esta proposta non de lei, que xa sabemos que non ten vinculación xurídica, pero ten unha forza ética importante, que era un mandato ao goberno, pois o goberno ao final se lo saltou a la torera e está no que está. Non? As zonas actuales, un pouco para ter unha visión máis limpia, son estas. Non? Son 8 zonas, aquí na demarcación do Atlántica, e claro, e moitas veces vades escoitar por aí, hombre, pero se apenas son o 0,3% de toda a demarcación. Claro, a demarcación noratlántica é todo o que é a zona económica exclusiva, que son 200 millas. Estas están metidas prácticamente todas na plataforma continental, que é onde realmente lle afecta a pesca, e a maior parte dos ecosistemas porque están nesta zona. Non? Entón, eso de que solo son el 0,40, non. En relación por onde temos os recursos, en relación por onde traballa a pesca, pois son unhas zonas importantes que quedan acotadas e que van quedar prohibidas, e non só van quedar prohibidas as propias zonas que están aquí, cando implanten aquí os polígonos, sino que despois desde aquí hai unha subestación que ten que levar os cables a certos lugares onde pode haber conexións. E aparte de prohibir a actividade propia nos espacios onde estén os polígonos, toda a zona de cableado hasta a terra leva unha zona de protección ou de servidumbre de 600 metros a ambos lados de cada cable, en que tamén seguramente se vai prohibir todo tipo de actividade, co cal prácticamente pois quedarán sin espacios pescadores, terán que poñerse un rival de outros, non casi. Aquí tedes tamén tal vez unha visión máis do que é a demarcación, como vedes a demarcación abarca todo isto, é unha zona moi amplia e nós estamos vendo aquí o que é a plataforma continental. E isto, se vades ao visor, que eu recomendo, se tedes tempo e queres mirar, se vades ao visor de información xeográfica mariña do Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, se poñedes as zonas que están reservadas para a eólica mariña e a continuación vades marcando as diferentes artes de pesca e a súa huella e como quedaría o cuadro, vai vos a dir isto. É dicir, se poñemos sobre as zonas aquelas azules que vimos antes, o que é a bolla pesqueira, canto máis azul, máis intensa, das diferentes artes de pesca, como vedes, tapamos absolutamente todas, porque estamos prácticamente en todos os lados. Isto é máis reciente, e isto, bueno, xa é tamén plasmando, isto é unha estadística quitada tamén dunha aplicación, a Global Fishing Watch, e isto é moi reciente, de 25 de novembro a 25 de fevereiro de 2023. E aquí o blanco é as zonas de máis intensidade pesqueira. E como vedes tamén, están sobrepostas sobre as zonas que finalmente se van a reservar para subastar para a eólica marina, e como vedes, cai xustamente nas zonas tamén onde temos máis intensidade. Como dicía un armador outro día, dicía, olles, pois se queren acertar e poñernos máis complicado e darnos de pleno, pois non lle sale, evidentemente. Están todas as zonas en zonas de gran actividade e de gran riqueza biolóxica. Importante tamén que saibamos, falamos moitas veces de soberanía enerxética, importante, Europa prácticamente depende de 2/3 das importacións de produtos pesqueiros, é dicir, temos un gran déficit en canto a autosuministrar os produtos pesqueiros, tendo en conta ademais que a pesca, como ben sabedes, é un alimento moi nutritivo, sostible, e ademais a propia pesca como proteína das que menos pegada ten en canto a produción de CO2, e hoxe que estamos no día da auga, ademais, como ben sabedes, para pescar non se precisa agua, entón ten prácticamente nula pegada hídrica, non? Co cal tamén contribuye precisamente a ese problema.
E aquí vou meter un pouco co tema das renovables. É dicir, evidentemente son enerxías que temos que apostar por elas, as renovables, e todo ben, pero tampouco temos que ter en conta certas cuestións. E entre elas isto, non? Hai unha serie de minerais, algúns deles que se extraen como cobre en certos países nunhas condicións sociais que deixan bastante que desexar, e para facer unha turbina de eólica, sea marina ou sea terrestre, pois se precisan unha serie de minerales que son escasos, que non son renovables. É dicir, a enerxía, evidentemente, o vento é renovable, pero os minerais que se empregan para producir esas estructuras non son precisamente renovables, e hai renovables moi importantes, e temos que pensar en algo máis que renovables como solución, non? Isto sea un pouco de mala leche, que ten un pouco de mala leche, bueno, isto publicou de máis o mundo, e é certo, esta é a realidad. É dicir, quenes están detrás das renovables? Bueno, pois detrás das renovables están estas familias, a familia Entre Canales, que está detrás da Acciona, a Francisco Villón Rivera, toda esta xentilla que vemos por aquí, que teñen un patrimonio importante. Isto igual é un pouco populista, pero bueno, a realidad é esta, pois sí. Quenes está apostando por las renovables e por lo verde son estas familias, con estes patrimonios. Que teñen interés en loitar contra o cambio climático toda esta xente? Bueno, non digo que non, pero bueno, me extrañaría. Eu creo que o que hai, evidentemente, unhas ganas de facer negocio importante, e eu tamén, se fora un destes que teño moitos euros aí e que necesito invertir, tamén invertiría. E por encima de todo, por encima da pesca, por encima del medio ambiente e por encima de lo que sea. Aquí o que se trata é de facer euros, non outra cousa. Bueno, unha última reflexión. Isto igual algún coñecedes, unha das ONGs para min que máis está indo máis combativa en relación ao tema do cambio climático, e ir máis alá, non? Ir máis alá, e este chío collín o outro día, xa máis de 2022, pero bueno, o teño aquí, o sempre o leio, non? Que o consumo de energía procedente de renovables se ha cuadruplicado en unha década, e esta nova capacidade instalada masiva ni siquiera ha causado que las emisiones globales se estabilicen. Si non entiendes la economía del crecimiento, como el problema, non entiendes la crisis climática. Creo que hai que fazer unha reflexión máis alá da implantación de renovables que na estamos facendo, non? E xa non falo do modelo enerxético que dicíamos que íbamos democratizar o acceso á enerxía, etc., e ao final o que estamos trasladando uns modelos que nos trouxeron un montón de problemas ao tema ahora das renovables, non? E, bueno, e nada, e as horas que son non dá cousa para máis, e moitas gracias pola vosa atención e pola paciencia. O que eu lle din algunha volta máis. Muras foi dos primeiros concellos que empezou a ter parques eólicos alá polo ano 95, máis ou menos. Entonces, Muras realmente ten agora 19 polígonos con 380 aeroxeneradores. É unha auténtica animalada. Unha potencia de 264 megavatios. O sea, non chega a unha media de 1 megavatio por xenerador. E está o concello Inzao. De feito, a potencia media é de 0,69 megavatios, e hai xeneradores que son de 0,33 megavatios. O análise que fai o observatorio eólico limita as 200 metros que establece como mínimos o Plan Sectorial Eólico de Galicia de cada xenerador para as zonas de afección, non? Para as poligonais. Ainda así estamos falando de máis de 2.000 hectáreas. Que ven sendo o 12%, algo máis do 12% do suelo municipal. Se fixéramos un número a devaluación de valor dese suelo, considerando tamén un suelo rústico o mínimo o de monte raso, a depreciación serían 6,5 millóns de euros, máis ou menos. Que ese número non se fai. Pero Muras ten 164 km cuadrados, e realmente a depreciación, aínda que non sea a aplicación estricta deste 35% sobre o suelo realmente afectado, fixésemos unha extensión calculando as depreciacións e demais por o resto do concello, estaríamos que a depreciación no momento que están instalados todos os generadores, que eran estes generadores, andaría máis ou menos nos 51,5 millóns de euros. Muras cobrou no ano 21 de canon eólico, que é o que establecía a lei para compensar de certa maneira os daños ou as afeccións sobre os territorios afectados, medio millón de euros. Iso supónse que fan falta 103 anos sin contar intereses, depreciacións e demais para recuperar a perda de valor dese suelo. Ese é un dos temas. Outro tema importante é o PIB. Muras ten o PIB por habitante máis alto de Galicia, son 88.338 euros. Pero, en cambio, a renta per cápita está en 12.057.
cando a media galega está en 11.400 e pico. Realmente non existe unha diferencia moi sustancial, bueno, son 500 euros, pero bueno, non é unha diferencia sustancial con respecto á renta galega. Despois hai outro problema engadido, que no ano 95, cando se empezan a implantar os parques, Muras tiña 1.319 habitantes. Hoxe non ten nin a mitade, ten 606 a día 31 de decembro. Entonces, existe unha perda tremenda de poboación. E tamén a 31 de decembro do 2022, Muras tiña 261 traballadores, e adscritos ao mantemento dos parques había 4. Pero claro, eu estou seguro que esos 4 non viven en Muras, porque simplemente por perfil social, normalmente xente relativamente nova, xente normalmente con fillos ou con outras dinámicas culturales, sociais distintas que Muras seguramente non lle presta. Estou falando ahora en un suposto, estou falando de 4 traballadores, non? E despois hai outra cousa, máis do 42% da poboación ten máis de 65 anos e solamente o 7% ten menos de 18. Claro, posto nesta perspectiva, esa perda da población leva encadenada a perda de servicios, e esa perda de servicios conduce a nova perda da población. Todo eso conduce a un aumento do declive económico. Basicamente ese é o problema de Muras, pero non pasa só con Muras. Si en canto a poboación, collemos por exemplo o Concello de Cerceda, que se venden que é un concello moi industrializado. Cerceda ten unha baixada importante de poboación nos anos 60 por emigración, coincide máis co resto da comarca de Ordes. Cerceda nos anos 60 perdeu 1.500 habitantes, en porcentaxe coincide co resto dos concellos de Ordes. Pero desde que se implantou a central térmica de Meirama, que tiña 8.500 habitantes no ano 78, ao día de hoxe perdeu 3.000 e pico de habitantes. E además é curioso porque os 1.500 prodúcense nos primeiros anos da entrada en funcionamento da central térmica e outros 1.000 e pico prodúcense na entrada en funcionamento de Sodama, cando ademais no Concello tramitaban o posto de traballo, que decirlo así de claro, para traballar nas industrias da zona e obligaban a estar censados. Claro, a xente censábase, ou censábase un membro da familia, debía haber pisos patera casi, e esa xente, no momento que pasaba un certo tempo, volvía fora, non? Entonces, realmente, este tipo de industrias non están asentando a poboación. Non xeneran economía local e, desde logo, os impactos económicos son moi negativos. Incluindo, evidentemente, e tendo que valorar os que afectan á saúde, ao patrimonio, ao medio ambiente, a todo este tipo de cuestións. A paisaxe. Che digo que yo recordaba precisamente porque coñezo o tema, pero ao millón eles non, sabes? Entonces está ben. Collino dunha nota, a verdad que vi unha nota de prensa que se acaba, creo que foi en decembro, unha cousa así, e entrei no informe a miralo, non? Entonces, claro, a miña curiosidade ven porque sí que me interesa como este tipo de implantacións industriais, non solamente eólica, afectan a ordenación do territorio e, sobre todo, a como afectan a evolución de poboación e como esas implantacións conducen despois a que se convirtan xa en territorios de sacrificio para outro tipo de industrias, non? Uns compañeros meus detectaron aí uns días que moitas destas poligonais que están desplazadas están con zonas mineiras. E existe unha certa vinculación entre a implantación dos parques eólicos máis significativos, digamos, dentro da rede ou do paso da tramitación administrativa, sobre todo, con esas industrias mineiras. Sí. Xa fun a varias charlas de eólicos, sempre se fala de falta de planificación. Sempre, al principio non, pero agora sempre me pasa que é algo que non me parece que sexa falta de planificación. Penso que a planificación é boa para o mercado. Quero dicir, a planificación está ben, pero para o mercado. Pero despois se pode falar que non está planificada democráticamente ou socialmente, etcétera, etcétera, non? Pero esa é a sensación que me dá. E despois podría pasar o eólico de Inditex que ten aí na fábrica, ese eólico prohibirse cando se presentou, pero eles o fixeron igual porque xa estaba recoñecido no prezo final a multa que tiñan que pagar. Entón, pode pasar eso cos parques eólicos, de que cheguen a un punto que sexa máis barato pagar a multa e facer o parque igual.
O problema non é pagar a multa, porque o problema de Zara é que non pedir as autorizacións e frontou o generador antes de tempo. O problema ventaxa que tuvo Zara é que non protestaron, por exemplo, os traballadores da redacción da Voz de Galicia, que teñen que ter as ventanas cerradas porque o ruido é infernal para eles, non poden traballar. Con respecto ás indemnizacións, vamos a ver, eso plantexamos yo no mes de xullo o conselleiro. Ti imagínase que se están concedendo autorizacións, como pasou co caso do depósito subterráneo de Castor en Cataluña, non? Que ao final hubo que indemnizar a empresa. Claro, cal era a causa da indemnización do Castor? Si mal non recordo, era que a empresa basouse nuns estudios xeolóxicos que eran do propio Ministerio. Entón, a responsabilidade levou ao Ministerio. Aquí, a cuestión que se podría plantear é que autorizacións que estamos advertindo que incumplen normativa ambiental, normativa técnica, legislación e demais, se están dando. De feito, as alegacións que estamos facendo desde uns 2 anos e pico ou 3 van facendo advertencia da vía penal. Porque claro, ti imagínate que se autoriza un parque. Aí plantexea un pleito. Poder ser, anúlase. E aí poder dúas causas. Que a causa sea por causa da administración, co cual xenera unha indemnización patrimonial por parte da administración, ou que sea por algún defecto da propia documentación técnica do parque e demais. Entón, é un punto moi delicado, porque se hai que indemnizar as perdas de negocio de todos os parques que están concedendo autorización, estamos falando de unhas cantidades milmillonarias. O sea, a economía galega e a economía española non pode soportar esas perdas, casi seguro. Vale? Entonces, a resposta é que nós xa nos demos conta dese problema, puxemos un conocimiento do propio conselleiro nunha reunión e, ademais, en todos os escritos que están presentando destas asociacións, polo menos nas que participo eu, estáse poñendo en cuestión ese asunto. E aparte, despois, xa chegando a vía contenciosa, tamén se está procurando de desmontar precisamente a documentación dos parques e pedir paralizacións cautelares para que o parque non entre en funcionamento. Porque se o parque entra en funcionamento, sí que xa temos un problema engadido de indemnización, ademais, máis complicado. A raíz do tema deste de Muras, o domingo hai unha concentración en Xilán precisamente polo tema da mina esta que queren, bueno, que xa están botando aí na terra, o sea, todo vai casado. E o tema este de que falábamos o señor presidente da Xunta da participación público-privada do tema das eólicas, eso por un lado, e a Torcuato tamén decía a Rueda que está en contacto co sector pesqueiro e que lle transmitiron e que queren coexistir entre eles e a eólica mariña. Eso dixo, máis ou menos, non sei se con estas palabras ou máis ou menos así dixo, escoitei no na televisión o mediodía. Entón, a ver se me contades algo, ou se nos contades algo. Bueno, temos unha experiencia destas que se chama Sogama e non funciona. Claro. Vale, xa podes falar ti. Bueno, claro, Rueda, eu cada vez que o escoito non digo que me dé pena, pero a verdade é que as ganas que ten de que realmente se plante a eólica mariña en Galicia por encima do que sexa son brutais, e os esforzos que fai o pobre home para que non se lle note, a verdade é que tamén son brutais. Vamos a ver, a Xunta de Galicia, certo, tivo desde o punto de vista unha idea bastante boa, que foi a creación de un foro de diálogo entre as industrias, as administracións e o propio sector pesqueiro, que é o chamado Observatorio de Eólica Mariña, que é moi mellorable, porque, por exemplo, non están as ONGs, non están a parte social, etc. Pero, bueno, é un foro de diálogo, onde veñen os promotores expoñer ali os seus proxectos e se chocan ca realidade que o sector pesqueiro lle di, olha, mira, e que iso moi ben, que acabas de dicir que vai ter unha rentabilidade X e que todo vai ser maravilloso, pero resulta que ali temos 40 barcos traballando. E que facemos con os 40 barcos? Pensaxedes neso? Bueno, se pode mirar compensacións, non sei que... Non se trata de compensacións, trátase de que temos que manter esa actividade. Tedes algunha alternativa?
Entonces un pouco van caendo da burra, ou polo menos a nos parece, e cando os promotores din esa palabra, e nosotros vamos a hacer un esfuerzo para que seáis compatibles con nosotros. Entonces o que lle di sempre ao sector é dicir, mira, vamos a ver, compatibles nunca vamos ser, porque onde ti plantas un proxecto de polígono, eu xa non chamo parques, porque o parque é algo xa máis vinculado ao ocio, isto de ocio ten pouco. Onde ti plantas un polígono de eólica mariña, ali non vai poder traballar a pesca. Eso para empezar. Entonces, compatibles non. Onde ti estás, eu non vou estar. Ahora, que a unhas millas ao teu lado poda coexistir a actividade, por eso sempre dicimos, e agora eu empeza a utilizar a palabra coexistir, eso habrá que estudalo e habrá que valoralo. É dicir, si un polígono de eólica mariña nunha zona determinada non influye nos ecosistemas, nin influye na actividade tan importante que temos aquí en Galicia, pois, oyes, adiante, pero me dá a impresión que con eso que vos acabo de indicar, esos mapas de presencia de caladoiros e de presencia da flota pesqueira, a ver quen encaixa, sobre todo os macropolígonos que queren facer, a ver quen encaixa aí un macropolígono. A mí me teñen dito promotores, pero entonces non vedes posible. Dicir, a realidade física da plataforma continental galega, a realidade socioeconómica é esta. Maxia non vamos facer, é dicir, a ver onde encaixas ti 60 ou 40 ou 50 rexeneradores ou polígonos de 300 ou 400 km cuadrados. A ver onde encaixas eso. É dicir, o vexo moi complicado. O foro sigue aberto e os promotores van ali e expoñen para a semana que ven, creo que vai outro ali a expoñer tamén un proxecto que ainda non saliu a luz pública, pero que tamén quere presentar, e, bueno, nós sempre dicimos o mesmo. Si conseguides coexistir con nós, pois seredes, como di a ministra, vos veciños. Pero vexo complicado que podades coexistir. Ahora, compatibles non, olvidadevos porque non somos compatibles. Onde vas estar ti, eu non vou poder estar. Entonces, esa é un pouco a dinámica na que estamos. No caso da eólica mariña, o problema é só de traballar onde están os polígonos ou tamén impide a circulación dos barcos a través dos polígonos? Polo que nos están comentando de mariña mercante, vai haber dificultades incluso para que podan navegar os barcos, xa de pesca ou de outro tipo, por dentro do polígono. E despois cuestións como houve a veces se justifica dicindo, home, igual non podes traballar ao arrastre ou a volanta dentro do polígono, pero a mellor unhas nasas podedes botar ou podedes botar uns miños, que son artes máis fixas, e claro, están dicindo desde maneira mercante, non oficialmente, pero extraoficialmente, dá igual o que digan os promotores. En tema de seguridade marítima e de auxilio, nosotros non temos a garantía de poder entrar nun polígono de eólica mariña con eses macroaerogeneradores de 250 metros e non podo meter ali un helicóptero. Entón, se tiño que facer un salvamento marítimo, non podo facelo. Por lo tanto, pola miña parte, os informes, eso di extraoficialmente, os informes sempre van ser negativos. Entón, a realidade vai ser que onde ti faigas, é como unha especie de poligonal, onde ti faigas o teu macropolígono, aí, a actividade nula. Só o barquiño que vai ali, ou o dron, que vai ali mirar se iso está correctamente funcionando, que, por certo, en Viana do Castelo hai 3 aerogeneradores instalados e, ao final, a xente que se encarga dese polígono, da conservación, da vigilancia, etc., son 5 persoas, nada máis. Son 5 persoas. E agora xa os últimos avances, parece ser que xa pode haber barcos teledirixidos e drons que se encarguen de facer ese traballo, con ainda menos. Por lo tanto, un pouco eso de que incluso despois de instalada os polígonos, pois habrá xente traballando pendiente de tal, bueno, castelos no aire como sempre e realidades que non ten nada que ver ca realidade a que nos enfrentamos. Duas puntualizacións do que estás dicindo. Con respecto á seguridade. Con respecto á seguridade, os xeneradores estos crean un problema tremendo cos radares, porque afectan o radar funciona con doble onda, en este sentido, e o espesor dos propios fustes e as aspas produce unha cosa que se chama efecto fantasma, desvirtuando a imaxe, co cual é un dos problemas que teñen. De feito, un parque que se pretendía instalar na Barbanza e uns anos non se instalou porque había un informe desfavorable do exército que está o radar aquel da Curota controlando, e ese é un dos problemas graves de seguridade, que é outra cousa desos parques mariños
que é o corredor atlántico. A navegación que vas a probar, a navegación de aí, non sei. E despois, con respecto aos postos de traballo, pásame o que é. O sea, eu non sei onde sacan os postos de traballo, porque os xeneradores fabricanse en Alemania ou en China. Vale? A montaxe na zona non ten, bueno, vos xeran estades no mar, pero non hai empresas especializadas. Todo máis para facer a zapata, curritos para mover a maquinaria, pero fora de aí son empresas especializadas. E é raro que xa empresas especializadas nesta zona. Hai pouco cerrou a fábrica de palas de Siemens que había aquí, que estuvo 3 anos que lle obligaba ao concurso do ano 2010, e agora volveron a reabrila outra empresa e tal, pero bueno, pan para hoxe, fame para mañá. No, e además ese ministerio, eu sempre yo recordo cando falo cos do Ministerio de Transición, non é que fale moito tampouco, pero bueno, de cando me falo con eles, sodes Ministerio de Transición ecolóxica e reto demográfico. Si vos cargades un sector como a pesca, que está asentando poboación en moitas vilas mariñeiras, o do reto demográfico tamén vos está saltando. Entonces, ollo, porque vos puxen aí exemplos, non, de que supón o PIB en certas zonas, en certas comarcas, e evidentemente, se ti dificultas ou expulsas a barcos de pesca, pois moitas comarcas van ter problemas. E evidentemente a pesca asenta a poboación, entre outras cousas, pero este tipo de industrias, creo que o de asentar a poboación non vai con elas. Comentara antes que este ano só se aprobaron 3 parques eólicos. Sí. Que parques eólicos son? Campelo, Bustelo e Montitoural. E deses outros que se lle dou tramitación agora, como por esa vía ausente que se contratou técnicos e tal, que procedimento ten que seguir agora ata a súa aprobación? O sea, o que se aprobou agora foi a declaración de impacto ambiental. Nos outros 3 aprobouse definitivamente o proxecto. Entonces, desde que aprobou a declaración de impacto ambiental, ten que aprobar definitivamente. Deben estar a punto de caer porque as publicacións empezaron no mes de decembro, a finais de decembro. De feito, hai algunha que xa leva retraso. Non sei se por motivos electorais ou porque estáse facendo moita presión na administración, por outra parte. Entonces, esa é a aprobación definitiva. Unha vez que o impacto ambiental está aprobado, xa... A aprobación definitiva. Que pasa? Que o impacto ambiental ten unha serie de informes que teñen que ver normalmente con medio ambiente, protección da natureza, saúde, seguridade en caso de accidentes, todo ese tipo de cousas. Pero despois hai outra serie de informes que non afectan a, digamos, a parte ambiental, que tamén teñen que estar incluídos. E hai algúns parques que nos consta que non teñen esos informes, co cual seguramente, ou teñen os desfavorables, seguramente transcurran máis de 3 meses esta aprobación definitiva. E que tipo de alegacións son as que están provocando un maior... Vamos a ver, as que máis están prosperando en terra son a da fragmentación. Vamos a ver, que é o da fragmentación? Existe moitísima xurisprudencia sobre eso, incluso do propio Supremo, ¿no? Que é o motivo por que están paralizados precisamente esos 3 parques. Unha empresa ten a intención de construir un parque. Entón, se ese parque ten menos de 50 megavatios, tramítase a través da Xunta. Unha tramitación ambiental máis sinxela, máis rápida e con menos cautelas. Se pasa de 50 megavatios, hasta ahora, tramítase polo Ministerio. E hasta ahora, a variación ambiental era moito máis complexa. Por iso, no mes de xaneiro, anularon a obligación de avaliación ambiental. Que ocurría? Que ao fragmentalo, eso considerase un fraude de lei. E ese é o motivo polo que estábamos tumbando todos estes parques. Que basicamente estaba a Xunta asumindo competencias que eran do Estado, porque estaba de unha maneira fraudulenta partindo un parque en 2 ou máis para facilitar a súa tramitación. E non se estaba considerando os efectos sinérxicos de cada unha destas fraccións. Hai máis cuestións que se están atacando normalmente. Hai temas de biodiversidade, temas de saúde pública. Por primeira vez a Consellería de Sanidade empeza a recoñecer. Por exemplo, o parque eólico que se chama de Meirama, que realmente está nas Encrobas, porque o das Encrobas chamaron de Meirama, que é o que está nos terreos da antigua central térmica de Meirama, colle a Escombreira e algúns terrenos alrededor. Hai 6 informes desfavorables de sanidade en relación co efecto de parpadeo de sombras, que ese movimento que fai, e con respecto ao ruido. A Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático
Doulle ok simplemente porque a empresa dixo que iba a pantallalos. A mí que me digan como van a pantallar uns generadores eólicos que miden 204 metros en punta de pala, e cando xa varios dos afectados lle comunicaron á Dirección Xeral de Calidade Ambiental e á propia Consellería que se negan a que interveñan dentro das súas propiedades. Apantallamento sería ou meter unha pantalla de 3 pares de narices, se é vegetal, pois xa vedes secuellas aí nas encrobas, e senón, pois toldos, apantallamento vegetal dentro das propias fincas e demais. Aí a xente está cabreada, De feito, a foto que se colou antes da Guardia Civil é das abuelas delas. Porque todo isto normalmente encabezaron mulleres, por certo, excepto vos. Pero na terra, quenes xestionan casi todas as asociacións son mulleres. Teñen en conta cuestións como que en moitos sitios destes parques están se levando por diante os manantiais, as fontes que surten as poboacións, que é algo básico en calquer núcleo rural. Ese tipo de cuestións están valorando ou realmente, como estamos falando da española, estás alegando, polo menos nas alegacións que levamos facéndonos desde aí, cando digo nos, normalmente son alegacións, e vou a ser franco, que redacta Petón do Lobo, vale? Que os distribuye, además son rapidísimos, en nada, en 5 o 10 días tes unha alegación montada. Pero eso ya Ana, que é moi... Ana, está Ana, que joder, entonces estamos autorizados por Ana a axustarllas con determinadas cuestións. Unha das primeiras axustes que fixemos foi precisamente que nos proxectos non existen estudios hidroxeolóxicos. Esa foi unha das primeiras alegacións. E si é certo que existen moitas poboacións que quedan afectadas, por exemplo, o Monte do Gato e os parques que están en torno ao Zacesuras. Home, e o parque de Meirama, que está Meirama, pero que é o parque das Encrobas, a Coruña vais a alimentar desa auga. O sea, o embalse de Cecebre alimentase das augas que nacen no lago que vestes antes, máis as correntías para baixo, e os que nacen na zona do Monte do Gar, nas turbeiras que están na zona do Monte do Gato e por aí. Esas augas alimentan a Coruña. Encima dunhas turbeiras do Monte do Gato hai generadores eólicos. Vale? De feito, a semana pasada a Xunta publicou un novo listaxe de humedais, de relación de humedais para protexer, e casualmente desprotexeu algús. E algús que lle pedira ecologistas en acción que se protexeran, que presentaran tamén 600 ou 700 humedais para protexer, entre eles un aquí no Xalo, donde vai unha balsa que pretenden facer para unha central desta combinada de bombeo de día con eólica e suelta de noite con, bueno, en tempos de valle por gravedade, colle precisamente unha turbeira de aí, que se pediu a protección, pero para nada. Penso que xa está a ronda de conserxes pechando, non? O sea, ainda temos hasta uns minutiños máis. Bueno, creo que el objetivo era en el 2050 un 50% de energías renovables o algo así, ¿no? O ese era uno de los objetivos que se estaban marcando. Creo recordar en la ficha que pusiste antes, y así nos dan los datos. 2030 al 30. 2030 al 30 y 2050 al 50, creo. Estábamos en un 70%, estamos exportando energía. Algo que se nos vende mucho es de que es energía verde, sí. No es de combustibles fósiles, pero barata, no sé hasta dónde. Los recibos yo creo que no se nota. Y más oyendo noticias como que esa energía que se va a exportar o se va a usar para realizar hidrógeno verde, para exportar a otras industrias que a lo mejor no tienen nada que ver con Galicia ni con España, ¿no? Es algo que sorprende, que se nos esté vendiendo esto como algo bueno para Galicia, cuando a lo mejor pues todos esos beneficios tampoco quedan aquí y se van para afuera. Eso por un lado. Por otro lado, también de que hay momentos en que no hay sol, hay momentos en que no hay viento. Las otras energías habituales tienen que seguir funcionando y estar en marcha, que tampoco se habla mucho de ello, pero tienen que seguir existiendo, porque en un momento dado hay que seguir dando energía a toda la industria y a toda la población. Eso tampoco lo comentan mucho, pero tienen que seguir existiendo. Y por último, en el tema de la eólica marina, que tampoco yo creo que lo tienen suficientemente evaluado, es que van a poner unos polígonos con un montón de aerogeneradores en una zona costera alejada de la costa,
y donde va a haber más de una sorpresa, que creemos que más de un molino se nos va a escapar por ahí adelante, a ver luego qué pasa con él, ¿no? Que tampoco es algo que yo creo que tienen suficientemente evaluado, se deben creer como en tierra, ¿no? Pero el mar es completamente diferente y eso arrasa con todo. Nada más, gracias. No, en tierra pasa un poco lo mismo. Cada cierto tiempo arde un molino, ¿no? Por ejemplo, este verano ardió uno en Rodeiro, y había ardido en el mismo parque uno hace un par de años o demás. Sí existe ese tipo de accidentes. Aquí non hai ningún sindicalista, verdad? Entón podo falar. Dos 17.000 gigavatios que consumiu Galicia no ano 21, máis ou menos consumiu nos anos anteriores, con excepción dun ano, bueno, dos anos máis atrás, porque Alcoa consume 5.000. Vale. Alcoa ten 900 e pico de traballadores entre os propios e os indirectos e demais. O grupo Citroën consume 250 con 10.000 traballadores. Haberá que empezar a pensar se Alcoa ten sentido, porque además é unha tecnoloxía obsoleta. Para alimentar Alcoa hai 17 parques eólicos, entre eles, por exemplo, o Monte do Gato, creo que estuvo onte aquí Aranza. O Monte do Gato é un espectáculo ambiental, patrimonial e todo o demais. Non ten sentido que para manter unha industria que é obsoleta e dá perdas, se esté destrozando o territorio con 17 parques eólicos. E hai que decirlo. O sea, aquí estamos falando de postos de traballo e realmente os postos de traballo que pode chegar a destruir, por exemplo, se se monta o Parque de Alegre, pois non hai momento, son moitos máis. Parque de Gasalla, que afortunadamente é día desfavorable. Casa Grande ten 52 postos de traballo directos, pero que indirectos pode haber outros 15 ou 20. Entonces, ese parque, como moito, tería un traballador repartido con outros parques. Entonces, esos números hai que facelos. Porque ese parque concretamente afectaba a produción industrial. Porque aquí estamos falando de enerxías limpas, pero que as pás desos parques están feitos con materiais que as pérdidas de partículas, que seguramente tamén afecten ao mar, producen unha degradación do terreno que impide a calificación ecolóxica. Y eso ya está comprobado y legislado na Comunidade Económica Europea. Y los aceites. Y los aceites. Entonces, son cousas que creo que, por eso decía que non está planificado. Cando falo de planificación esencialmente técnica. O sea, non pode ser que desde Galicia estemos mandando enerxía a Alemania. Non ten sentido. Eléctrica, sobre todo, porque as pérdidas son brutales. Non podemos estar perdendo 15% de enerxía que se produce en transporte. Y despois que a planificación, bueno, con certa frecuencia a Málaga. E colles a autovía desde Xerez hasta Málaga e empezas a ver eólicos. E o último eólico está pasando xusto volando no borde do cartel que pon Parque Nacional dos Alcornocales. O sea, son cousas que non cadran. Bueno, pois, muchísimas gracias. Xa imagino a resposta por pechar. A mí gustaríame saber a vosa opinión sobre os medios de comunicación. Se pode ser breve, cada un dos dous, como están... Mira, vamos a ver, eu son consciente de que o lobby enerxético é moi potente e pode comprar de todo. Pode comprar políticos, pode comprar medios, pode comprar de todo. Pero cando tes ti unha razón de peso e estás con datos objetivos e sabes que hai unha parte da sociedade, además a máis involucrada, que está detrás de ti, bueno, pois, ainda que non teñamos esa influencia sobre certos medios de comunicación, sí que temos outras cousas e algún medio non son mayoritarios, algún medio está sendo consciente do problema que nos enfrentamos e do importante que poñer as cousas encima da mesa certas, sin distorsionadas, non? Pois prácticamente o mesmo, e todos sabemos que medios son os que temos na cabeza, non? Pois eu creo que, como Celso Emilio, o poema aquel, creo que este mundo é moi fecundo, que hai ríos hidroeléctricos, pero que os ventres das doridas nais sean montós de trigo, nunca podrei creerlo. Básicamente eso. Os medios de comunicación non están nisto. Bueno, non queren estar nisto. Excepto as dúas páxinas que saca todos os días a Voz de Galicia, financiadas polas empresas.
Moi ben, pois moitísimas grazas.